Bo día. Nada, transmitirvos que no día de onte unha xuntanza, sobre todo para aqueles colectivos que no día de hoxe non traballades e tampouco faredes luns e martes, para que teñades a información o máis axiña posible, non? Pois eso, que vos dicía no día de onte unha xuntanza entre a dirección da empresa e o pleno do comité, donde nos fixeron chegar unha serie de cuestións relativas ao balance do grupo a nivel xeral, e, eu creo que de sobra por todos coñecido, a saúde do grupo, non tanto a nivel de produción como a nivel económico, non? Pero outra cousa é a saúde que teñen os traballadores e as súas condicións económicas e laborais, non? E o seguinte punto a tratar foi o tema da organización industrial. Dende a sección sindical da CUT decidimos darlle voz a todos os colectivos CIM, PSP e Mantenemento na asamblea aberta que fixemos, e estes colectivos e estes traballadores nos fixeron, os que asistiron, nos trasladaron máis ben unha serie de cuestións relevantes sobre o proceso que se intenta levar a cabo, non? Dende logo, dende esta sección sindical non admitimos que se estean establecendo negociacións, como si parece que admiten outros sindicatos polas octadillas que estamos vendo, fora do que pode ser unha mesa, ou constituída, unha mesa legal, non? de negociación, donde temos que ter representación todas as seccións sindicais, non? Entón se están celebrando negociacións como na quenda de noite, onde a empresa nos traslada que chegaron a un punto de entendemento dun calendario ca quenda de noite. O único que nos preguntamos é con quen negociaron, porque que sepamos, a quenda de noite, non sei, ou se negociou co RPH, ou se negociou co jefe de taller, ou se negociou con cargado, ou se negociou cos traidores, o máis lóxico é que se negocia a través da súa representación legal, non? E que se nos faga chegar calquer calendario, que se negocie, que se estime poñer en marcha para a nosa verificación e darlle o visto bo e realmente comunicarnos cos traballadores da quenda de noite e saber se esa negociación foi tal, se esa negociación foi feita ou proposta por os traballadores ou foi imposta pola empresa, non? A maiores nos estamos encontrando que se están celebrando xuntanzas con diferentes colectivos de CIN e de mantenemento, en torno a 10, 15 persoas, donde hai do máis variopinto, non? Donde se busca non mezclar moitos críticos con aqueles que non son tan críticos ou que poden gozar desa voluntariedade, precisamente para establecer un orden e mando, e aquelas persoas que non estean de acordo ca situación que non se rebelen, non? Entón, polo tanto, se están establecendo negociacións por fora do que se pode determinar como a mesa de negociación e se nos está deixando a representación legal dos traballadores fora desa posible negociación e das condicións que se poidan pactar, porque aquí sabemos como se pon en práctica a voluntariedade que sempre falan eles que se está levando a cabo, non? Por lo tanto, dentro desta sección sindical, e así o transmitimos no día de hoxe a Dirección de Recursos Humanos e o resto dos sindicatos, non vamos a permitir calquer modificación en situación das condicións de traballo, porque non só afecta a nivel da súa xornada, sino afecta a nivel do seu calendario laboral, afecta sobre todo en gran e importante medida a súa conciliación da vida laboral e persoal, etcétera, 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 non? Entón, polo tanto, ten que establecerse unha negociación e uns complementos salariales que, cando menos, aquelas persoas que voluntariamente decidan vir o fin de semana ou que se lles queira obrigar que realmente poida ser recompensada económicamente. Seguramente iso non vai a mellorar a súa conciliación familiar, pero cando menos que axude a aumentar o seu benestar social e a da súa familia. Entonces, todo ten que ser negociado e nunca pode ser imposto, non? E esta empresa, está intentando pasar de puntillas en esta negociación sin negociar ca representación legal e, cando menos, entendemos que deberá ser así, non? E de non ser así, tal como lle fixemos saber eso no escrito e o resto dos sindicatos, cando menos esta sección sindical vai presentar un conflito colectivo, tal como establece a legislación vixente na xurisdicción social, para que se constituya unha mesa realmente formal e como deberá constituirse, non? Esta situación que se deu en decembro xa deste ano pasado, ás portas das vacacións, novamente se dá ás portas de Semana Santa, donde se está dicindo que o día 2 de abril xa comenzaría a poñerse en práctica no mantenimento da quenda de noite e a partir do 16 de abril nos mantenementos do día. E os 15 MP que farían a súa actividade con esos calendarios a partir do mes de xuño, pero que si non dicen é que os complementos salariales hasta xuño que se crea a cuarta quenda non se pagarían a estos colectivos que empezan a día de hoxe xa a traballar con anterioridade ao mes de xuño. Entón, consideramos que esta é un novo abuso e unha nova falla de respeto, chamemos así, aos representantes dos traballadores e tamén aos propios traballadores. Por lo tanto, nesta sección sindical, decirvos que nós continuaremos dándolle voz aos traballadores, que nós, lóxicamente, con esa asamblea o que pretendemos é darlle voz aos traballadores e serán os traballadores os que decidan se queren ter esa voz ou non a queren ter. Dende logo, a nosa idea que a teñades e se non é así, lóxicamente, cada un ten que ser consecuencia que as decisións que tome a nivel individual, pero lóxicamente entendemos que ten que primar a colectividade pola individualidade. E nada máis, bo día a todos e boa semana. Unha aperta.